A familia dos Comelixos de Vilagarcía volverá a estar moi presente nos fogares da cidade. O Concello pon en marcha unha nova campaña na que Moni Cartón, Vidroberto, Rubén Bases e Organicarme teñen a misión de concienciar a veciñanza sobre a importancia de separar os residuos. Eso de que consiste pois este tipo de campañas, que saber como podemos facer mellor, porque a limpeza dunha cidade e a xestión dos residuos é unha cousa de todos. Destacan que canto mellor o fagan os cidadáns, máis limpa estará a cidade, pero a campaña ten tamén outro obxectivo: canto máis separemos en orixe, menos cara nos sairá a factura. Porque todos eses residuos, eses restos que estamos levando a Sogama, non é o mesmo que se consigan unha serie de obxectivos que temos que conseguilos entre todos. Creo que era aumentar un 1% que se leva pois deste contenedor, entendo, marrón, do compostaxe, ou aumentar un 3% pois os plásticos, e Vilagarcía vai a cumplir eses obxectivos. Para concienciar sobre isto, o Concello vai repartir 10.000 folletos informativos porta a porta, aportando datos sobre os custos da xestión do lixo. Se un fai, neste caso, unha separación correcta, pois o custe sería 0 euros, ademais dos gastos de transporte, que iso, por suposto, vai a maiores. E se vai directamente o resto, o contenedor toda a vida, pois son 108 euros neste caso a tonelada, e se vai a un contenedor de vidro ou de papel ou plástico en bases, pois sería 0 euros o que suporía para a veciñanza. Agora que un tema tamén de actualidade, co tema das novas directrices europeas que hai que aplicalas a nivel estatal e local, pois co incremento da taxa do lixo tamén derivada do aumento do canon neste caso de Sogama. Entón, pois, ara o futuro é que o que hoxe son 108 euros, daqui uns anos, pois cada ano aumente máis o prezo, en detrimento das outras fraccións, como ben decía Tania, o papel, os envases e o vidrio, que o seu custo de tratamento de residuo está exento o transporte, eso ten o seu custo, pois é cero. E destacan que a fracción orgánica está collendo ritmo en Vilagarcía, xerando xa 30 toneladas ao mes grazas aos colectores marróns e a implantación de composteiros comunitarios e individuais no rural. Con este avance, o total de kilos recollidos na fracción restos segue a baixar, co dato máis baixo dende 1999, cando comezaron os rexistros.